Ola, boas tardes a todos. Moitas grazas por estar aquí. A mesa que me correspondeu ser relatora, como comentou a miña compañeira, ten en teoría tres grupos: lingua, tres temas: lingua, literatura e medios de comunicación. Imos ter dúas de lingua, unha de medios de comunicación, outra que cabalga entre a lingua e os medios de comunicación, e unha única de literatura que será de teatro, que é a miña. Vou seguir a orde que está no programa, que é a orde alfabética, así con un pequeno trabucamento, e comezo, por tanto, pola comunicación do profesor Francisco Fernández Rei, o galego literario na época das Irmandades da Fala, 1916-1931. O profesor abre este traballo con un resumo en que di as características xerais do rexistro literario. Pois cousas como o diferencialismo, o interdialectalismo, que procuran, decir, todas as características, e despois pasa a centrarse na análise polo miúdo da lingua literaria de Cabanillas, que aí sí vai xa matizando o léxico que é da orixe da súa zona xeográfica, os rasgos propios da interdialectalidade, os diferencialismos, toda esa variedade de recursos literarios. Completa esa análise, que é prácticamente a maioría do traballo, con unhas calas na obra de Manuel Antonio, de A Lagarada de Otero Pedrallo e de tamén dúas pequenas obras de Filgueira Valverde. Estou falando de memoria, espero que non terme equivocado e que el vaya a corrixir ao autor. O profesor Xosé Ramón Freixeiro Mato, As Irmandades da Fala e Noriega Varela, dous modelos de lingua en confronto, fai un percurso da relación de Noriega cos diversos persoeiros, sobre todo cos de Ourense e tamén coa Irmandade da Coruña, de Noriega e a súa relación deste poeta da montaña cos homes das Irmandades. Hai unha etapa en que parece que coinciden no concepto do galego, na idea común sobre o modelo de lingua, pero esa etapa rapidamente superada para acabar nun confronto directo en que salienta para un lector non especialista en lingua, e falo así como relatora, o feito de que Noriega realmente pensa que, a mí Noriega non me cae ben, se me vai notar moitísimo, pensa que o galego está moi ben na súa categoría de subsidiario, que debe de quedar para a manifestación da intimidade. Esa idea das Irmandades de que o galego é válido para todos os rexistros e todos os galegos e todas as ocasións, e para a ciencia e para tal, non concorda con esa idea. A comunicación de Enrique Rabuñal, do profesor Enrique Rabuñal, Comunicación, Política e Discurso en A Nosa Terra, é un estudo que analiza, é de medios de comunicación, xa non de lingua, analiza polo miúdo o contido dos 56 primeiros números da Nosa Terra. É dicir, que van desde que sae A Nosa Terra, o boletín, o órgano das Irmandades, até os primeiros meses do ano 18. E ten o seu traballo, os que o leron saben que está dividido así en pequenos capítulos. Os 5 ou 6 primeiros están centrados na descripción dos contidos, artigos centrados en gramática, en política, os de autopropaganda, e a segunda parte do artigo realiza unha
non sei se chamarlle semblanza, quizá me equivoque, un rexistro biobibliográfico das figuras máis relevantes desa etapa das Irmandades, é dicir, as figuras de os irmáns Villarponte, dos dous, lóxicamente máis ampla dedicada a Antón, bueno, digo lóxicamente, e ao mellor os historiadores, despois do que escoitamos esta mañá, non están de acordo, Antón Villarponte, Ramón Villarponte, Xaime Quintanilla, Peña Novo, e en este momento non lembro o último, pero como el vai ter o último nome. Conclúe, e isto sí que me parece interesante, dicindo que, vamos, as conclusións que chega é que o que fixeron as Irmandades a través da nosa terra foi un labor de intervención mediática, intervención política, intervención idiomática, que quizá creo que esa sería a idea que eu creo que, vamos, que para min resultou máis interesante e que quizá el queira profundizar algo nela. A comunicación do profesor Sánchez Rei, para quen siga o programa, non ten ese título, non é a gramática do idioma galego de Lugrís, senón que é exactamente a divulgación da gramática do galego desde as páxinas da nosa terra. O profesor Sánchez Rei analiza todos aqueles artigos da nosa terra que están centrados na gramática. Tanto os que son de carácter divulgativo ou de carácter polémico, saben que o modelo de lingua e o modelo ortográfico tiveron unha presenza ampla nestas páxinas da nosa terra, senón tamén na divulgación que fixeron das obras que sobre gramática, as obras da gramática galega que se publicaron nesa época e que son dúas. Primeiro, o compendio de gramática de Carré, con todas as polémicas que houve alrededor dela, e, por último, que creo que unha parte moi importante do seu traballo, a gramática de Manuel Lugrís Freire. É dicir, era un momento en que non había, se carecía de dicionarios e de axudas e falando, é dicir, esta comunicación entra en parte en diálogo coas outras dúas do rexistro literario. E por último, voulles contar por encima un resumo de que vai a miña propia comunicación, que é o proxecto que as Irmandades tiñan para o teatro. Prácticamente, a miña intención é dar a idea de que na renovación do teatro todo o que se fixo, todo o que evoluiu o teatro galego na primeira até o ano 41, incluindo os vellos, forma parte dese proxecto das Irmandades. Tiñan como obxectivo primordial crear un teatro nacional, para eso puseron os medios, crearon o conservatorio, querían intervir, crear un público novo, querían modificar os temas, a estética, a mostrar a lingua falada por todos os galegos, e todos, en maior ou menor medida, colaboraron nese proxecto. Fracasou por causas internas e tamén externas. Internas porque non todos coincidían na radicalidade do proxecto e externas por cuestións de a ditadura, a división, axudou a que eso fose así. De todas formas, o traballo que sobre teatro e de teatro fixeron todos, tanto se falamos de Irmandades da Fala como Grupo Nós, como Xeración Nós, mesmo un vanguardista, os vanguardistas Dieste, Luis Manteiga ou Álvaro das Casas, seguen as liñas marcadas por ese proxecto de renovación dramática, que Risco optara polo simbolismo e despois abandonara, porque pensaba que non se podía ter un teatro europeo sen unha gran cidade. Que Otero seguise a Risco até que Castelao lles dá un aviso moi serio de que se deixen de facer parvadas no ano 34, en que se retoma
a idea colectiva de crear un teatro. En este caso xa non era o do conservatorio nin o naturalismo, sino o teatro de máscaras, o teatro de caretas. E, polo medio, temos a un Dieste da xeración seguinte, sería a terceira, poñéndonos tal, que se incorpora e o Luís Manteiga, o Alberto das Casas, a mesma. E creo que con isto acaba o meu traballo. Moitísimas gracias pola súa atención.